Unha das feiras de oportunidades máis demandadas da contorna regresa outro ano máis a Cambados. A vindeira fin de semana no Paseo da Calzada, un total de 21 establecementos ofertarán os seus produtos a uns prezos moi reducidos. A feira do ano 2021 é unha feira que vai ser o día 13, 14 e 15 de agosto, vai ser das 11 da mañá hasta as 11 da noite, non se vai a cerrar, van a participar sobre 21 stands, o 70% son locales, son comercios locales e un restante da fora. A feira é unha gran oportunidade para os comercios para vender os seus stocks, especialmente despois dun ano tan complicado. Esperamos con isto reducir os stock que temos, xa que foi un inverno bastante malo, unhas navidades bastante males, está sendo un verán bastante atípico porque hasta ahora estaba chovendo, e iso tamén nos afectaba. Creemos que agora con esta feira podemos reducir os stocks, incrementar un poquinho a caixa para o inverno o inverno-otoño que venos encima. Pero sobre todo é unha oportunidade para os clientes, que poden mercar todo tipo de produtos de gran calidade a uns prezos moi económicos. Sí, os sectores van a ser textil, calzado, deportes, alimentación, un poquinho de todo, non? Os máis afectados ahora mesmo dos sectores que estamos tendo é textil e calzado, motivado a, por exemplo, estes días ao clima que nos está afectando e despois a todo o que pasamos durante Navidades, cerros perimetrales, todo o que tuvemos relacionado co COVID. Para cumprir coas normas sanitarias, o Concello e a Asociación de Comerciantes Zona Centro repetirán as medidas de seguridade da pasada edición. O plan de seguridade casi é o mesmo que o ano pasado. Vamos a ter unhas persoas ao principio da entrada e na salida, pedindo temperaturas, gel, división, o que distanciamento. Eso queremos controlar ben, porque aquí acumúlase bastante xente. Logo queremos que eso funcione. Tanto para a asociación como para o Concello, as expectativas son moi altas. Agardan como mínimo repetir o número de visitas que o ano pasado. Para incentivar que máis persoas queiran achegarse, o Concello organizará diferentes eventos como actividades para nenos ou os concertos da Ocabán e Cantigas e Agarimos. Unha serie de posibilidades lúdicas para gozar da fin de semana en Cambados.